As desterradas, de Carme Varela. Entre as fortalezas de Melgaso e Fornelos, nun recuncho apartado, atópase un mosteiro marcado pola historia, o Mosteiro de Albeus. Este libro conta a historia dunhas monxas que viven no Mosteiro de Albeus. Elas chámanse Sor Elvira, unha monxa que leva desde os 9 anos alí e que todo o mundo a quere. Sora Inés, traballadora, pero é moi distraída. Sempre lle tiñan que decir hora de laborar, para que se puxera as pilas e continuara traballando, sen ningunha distracción. A abadesa, que cando estaba de bo humor, era unha persoa moi boa, pero de mal humor non había quen aguantara. Tamén estaba a Tareixiña, que aínda non era monxa, era unha novicia, pero quería ser unha persona moi boa, pero non sempre o conseguía. E por último, estaba Andrea. Era filla de criados e facía todo o que lle mandaban as monxas. Elas sempre estaban escollendo entre os feixóns, e un día Tareixiña entregoulle unha carta á abadesa de parte da raíña Xoana, que había chegado no correo esa mesma mañá. Nesa carta dicía que tiñan que volver a ser desterradas ao mosteiro de Antealtares, en Compostela, outra vez, xa que xa foran e da última vez tiveran que marchar debido a unha peste. Cando a abadesa lle comentou isto ás demais, Sor Elvira foi, sin dúbida, a que peor o tomou. Estivo chorando día e noite. Por fin chegou o día de recoller as cousas para marchar. Deronse en conta de que Sor Elvira non estaba por ningures. Empezouse a escoitar moito barullo fora. Alguén estaba no campanario. Que pasaría despois? Como acabaría esta historia destas monxas? Carme Varela obteu con esta obra, As desterradas, o premio Álvaro Cunqueiro para textos teatrais na edición do seu 25º aniversario. Anímate a ler este libro se queres saber o que ocorreu ao final.